Bueno, bons días a todos, gracias por estar hoxe nesta presentación da Festa da Coca. Quixemos cambiar o formato porque levamos uns anos intentando de que esta festa pois sea percibida como festa de todos, e hoxe temos un formato en donde queremos recoller pois todas estas asociacións, estas sensibilidades en torno ao desarrollo da festa. A festa non a organiza o Concello, a festa a organizan pois todos estes colectivos, esta xente vocacional en torno a todas estas creacións que se fan durante estes días de Semana Grande. E hoxe, pois como decía, vamos a tratar de transmitir e dar a coñecer pois moitas das persoas que están traballando detrás de que todo resulte nesta semana, todo resulte ben, e vamos a tratar de que, bueno, que a coñezades e que, por outro lado, pois podades facerlle unhas preguntas que todo o mundo sabemos que ten a curiosidade de facer, pero nunca se fan. Levamos moitos anos disfrutando da festa, pero non se saben pois algunhas cuestións, particularidades da danza das espadas, das penlas, das alfombristas ou de outros elementos relacionados con ela, non? Neste ano tamén fixemos un cartaz que é coral. Tratamos de representar pois todas as sensibilidades. Aí está a sensibilidade, bueno, pois da danza, a sensibilidade das penlas, dos alfombristas, tamén a sensibilidade relixiosa e, como non, a coca, o que de algún xeito pois identifica aquí en Redondela a Festa do Corpus, non? Bos días a todos, tal e como dixo o alcalde, benvidos á presentación da festa máis importante de Redondela, non só por tradición, senón, como dixo o alcalde, é porque é a festa do pobo. Están todas as idades representadas, como podedes ver, temos dende actividades para os máis pequeniños ata para as actividades máis tradicionais e da xente pois xa máis maior. Como outros anos comeza o mércores, vale, co pregón, creo que o alcalde xa vos adiantou que o pregoneiro é unha persoa de Redondela vinculada con Redondela, que é Carlos Alonso, que é Fosca, e despois do pregón teremos o relevo das penlas e un pequeno homenaxe pois a unha persoa moi importante en Redondela, que este ano pois desgraciadamente non vai estar con nós, que é Margot. Entón, un pouquiño para falar dese homenaxe e da importancia que teñen as burras e as penlas, pois temos aquí a dúas representantes, que son Sonia e Tania, e voulle dar as palabras a elas para que falen un pouquiño diso, se queredes facer algunha pregunta. Nada, comentaros un pouquiño, pois nada, que este ano, pois como todos os anos a seguir, pois xa temos as nosas pequenas penliñas preparadas, e xa esperando para facer a súa actuación tanto o xoves como o domingo. Nada, comentaros tamén que o relevo será o mércores, do que é a dar o comezo a festa despois do pregón, donde, pois nada, daremoslle as saliñas as nosas novas penlas e daremoslle, pois, o grande adeus ás nosas penliñas pequenas, as que serán despois penliñas antigas, e nada, tendremos tamén ese pequeno homenaxe a Margot, donde, pois nada, daremoslle toda a consideración que con noso corazón e con nosa alma, que vai con ela, pois dedicámoslle que a queremos un montón e que o merece moito. E nada, non sei se queredes preguntarnos algo. Este ano en concreto levamos ensaiando desde febreiro, despois do Antroido. Empezamos con unha pequena audición, donde facémolo todos os anos, donde eleximos as pequerrechiñas, entre máis ou menos entre 4 ou 6 aniños, para que teñan un pouco de vinculación e teñan un pouco de motricidade a hora de poder bailar. E entonces o que facemos pois é actuar un poquinho con ela, xogar. Intentamos que todas as semanas poder disfrutar un poquinho delas, poder que nos coñezan, saber como vai ser o tema, xogamos un pouco para que elas despois vayan podendo animarse. Iso que facemos despois é descartar poquinho a pouco cada unha e así conseguimos manter e poder coller a dúas. Iso que facemos, e levamos iso, xa levamos pois desde febreiro. Así que un cachiño xa. Vamos a ver, por norma xeneral, na hora de presentación, cando facemos en audición, solemos ter entre 10, 15 nenas para poder subir, que ese día suben en riba nosa, para saber se son capaces de aguantarse, para saber se non nos teñen medo, e despois dai é cando facemos o descarte. Se son mi pequerrechiñas e lle dicimos que veñan pro ano, e se
se valen, pois entonces sí, para o seguinte sábado xa volvemos quedar e volvemos outra vez a intentalo outra vez. Pois moi ben, pero iso, moitos nervios, adaptarse a traballar coas nenas, os ensaios e demais. Pois teño a miña maestra, non? De certa maneira, que é a que vai guiándome para o día de mañán cando quedeu coa seguinte burra. Pero iso, moi ben, a verdade é así, é como un entorno moi familiar. Vamos, nós o que queremos facerlle, pois nada, é facerlle unha dedicatoria, falar un pouco sobre ela, o que a nos representa, o que realmente o corazón que lle debemos, que para nós é unha base. Para min, Margot, por decir, polo menos no meu carácter personal como burra, foi pois unha das grandes representacións, e realmente unha das que me enseñou o que realmente hai por detrás, en sensación do que foi, porque se forma, o tema de burras e penlas, porque eu iso conozo gracias a ela. Entón, realmente, o que queremos transmitir ese día vai ser, pois, a nosa, pois, por así decirlo, a nosa pena e o noso cariño que lle queremos transmitir, que non nos deixou que lle poderamos transmitir nese momento. Entón, realmente, o homenaxe vai moito así, vai falar de ela, falar o que realmente nos representou e o que realmente queremos que supera de nós, vamos.